pues a capacidade de levar o adiante sin sobresaltos nunha corporación que é a máis plural da historia da Deputación, con 6 representacións políticas no pleno da corporación, cando habitual era a presencia de 3 forzas convencionais. E por outra parte, pois hai dous feitos, dous accións, dous plans que creo que pasarán un pouco a historia, se consolidarán no tempo, como é o plan único, que o que fai é dotar da maior inversión e da maior partida orzamentaria da historia da Deputación aos 93 concellos da provincia da Coruña. E por outra parte, pois creo que ler un pouco a preocupación da xente, da cidadanía, en canto a que nos centremos en mellorar as condicións e opcións de traballo que teñen os desempregados e empregadas da provincia a través do plan de emprego local da Deputación. Creo que son os 3 aspectos que nun mandato, pois creo que con humildade fomos capaces de levar adiante. Plan único dota de transparencia nos recursos públicos. Estamos falando de repartir uns 100 millóns de euros de maneira objetiva en función de parámetros objetivos de poboación, de superficie do concello, de núcleos poblados do concello, do esforzo fiscal que fai cada un dos veciños e veciñas dese concello e, por tanto, é indiscutible, creo que é aprobado por unanimidade precisamente por ser transparente, ser objetivo e, sobre todo, ser eficaz, porque aforramos a tramitación de 1000 expedientes ao ano na provincia, dado que suprimimos de golpe 11 líneas de subvencións e as concentramos nunha soa línea de subvención que é o plan único. Por tanto, creo que sintetiza digamos que a visión que temos nós da administración, ¿no? Que é eficaz, que é transparente, é cercana aos veciños e veciñas e o objetivo que buscamos. Eventos excepcionais, tanto como a, digamos, cuestións máis estructurais, ¿no? como centros en Sánchez, outros centros que ten o Concello de Santiago, a programación do auditorio que financia a Deputación, como moitísimas outras cosas, ademais de un montón de obras públicas que se financian a través do Plan Único, donde o Concello de Santiago, por cuestións objetivas, de tamaño principalmente, pois do esforzo fiscal dos seus veciños e veciñas, ten unha aportación, unha asignación importante. Gallo un magnífico político, creo que foi para mí o mellor alcalde que tuvo Santiago, con diferencia, e por tanto creo que é un serio candidato a optar a esa opción, pero ao final é unha decisión que ten que tomar a través do sistema de primarias do que nos votamos o Partido Socialista, e o partido ten magníficas compañeras e compañeros para liderar e para conformar unha lista de cara ás próximas municipais. Non creo que Santiago e a Coruña reclaman socialismo outra vez, de altura, de nivel, para poder ser votado. Construya y equipe su vivienda. Los materiales los ponemos nosotros. Con Credi Asemaco podrá comprar todo lo que necesite y pagarlo hasta en 12 meses sin intereses. Credi Asemaco, un servicio de la Asociación de Empresas de Materiales para la Construcción de Galicia, en colaboración con Abanca y el Instituto Gallego de Vivienda y Suelo de la Xunta de Galicia. Busque los establecimientos con el distintivo de Asemaco.